Tamén a infancia, é un tópico, pero creo que a moitos de nós o fútbol nos reconecta con ese eu de neno. Ahora, eu son do Dépor por meu avó, e meu avó non é que fose do Dépor. Eu recén nacido, meu tío regálame, ao parecer, que non me acordo, unha equipación do Madrid, meu pai ao día seguinte, equipación do Barcelona. Fun medrado ante presións familiares, e claro, preguntaba ao meu avó, que me parecía a persona máis como Arsenio, máis comedida, máis tranquila. Digo, tamén podo me fiar dele. Digo, eu de quen teño que ser? Porque, claro, un dice pa un ou outro lado. Dice, niño, tú sei do que queiras, pero tú tens que ser dun equipo galego, temos que ser dun equipo de aquí. E son do Dépor por eso, cada vez que veño a Riazor, veño ca familia, veño ca moza, veño con amigos, noto que a vida pasa, que eu son diferente, que os que estamos ali tamén somos diferentes, pero seguimos en dos mesmos, que íamos ao estadio fai 15 anos, ou 10, ou 5, que empeza agora, e entonces é como que notas que pertences a algo, porque realmente ti queres pertencer. Ti dicías antes que o Dépor escóllete. Non sei se o Dépor te escóllete, eu creo que ti escolles e decides se quedarte ou non quedarte, se quedarte nas malas ou solo volver cando son as boas. E creo que algo personal noso como afección o dir o estadio, o que se sinte aí, creo que algo que nos une un pouco a todos, que nos reconecta con algo, no meu caso, polo menos do pasado, que me fai un pouco non perder o rumbo da miña vida. Miro para atrás e sei onde viña, e miro para diante e digo, bueno, a ver o que ven, pero de momento sei por onde veño, sabes? Levo o camiño que levo. E as cores non as vou cambiar daqui adiante, en principio. Entonces, así seguiremos. Así seguiremos.